Despois da multitudinaria afluencia de xente aos concertos do sábado, coa actuación estelar dos Heredeiros da Cruz, que estiveron acompañados no escenario pola banda local Monulios Dop, as actividades do San Marcos tiveron continuidade na xornada de onte domingo. Unha das máis significativas dentro do programa deste ano foi a celebración da primeira ruta cabalar San Marcos Noia Portus Apóstoli, unha actividade ecuestre que reuniu a un gran número de participantes, que se iniciou no Paseo Marítimo para realizar un percorrido de 15 kilómetros ata a Capela de San Marcos. Es la primera vez que se hace aquí en Noia, que quieren fomentar un poco el Camino de Santiago desde aquí. Y pues lo que vamos a hacer es salir desde este sitio de Noia y nos vamos a acercar hasta la capilla de San Marcos. Y una vez que lleguemos a la capilla de San Marcos, que es lo que quieren fomentar un poco por la ruta esta, seguiremos el camino y después, claro, como se alarga mucho, haremos una ruta para toda esta gente que viene, que se alargue un pouco e volveremos cara aquí. A música tradicional tivo tamén o seu máximo protagonismo de novo da man da Gran Foliada, na Alameda, que chegou este ano a súa terceira edición. Unha actividade que contou coa participación de numerosas bandas e grupos tradicionais que animaron e encheron cos seus sons as rúas da vila. A música continuou pola noite coa verbena na Alameda a cargo da Orquestra Ritmo Joven e o concerto de Treixadura ás 9:30 na Praza do Tapal, que congregou tamén a numeroso público. Despois da xornada de descanso de hoxe, os festexos do San Marcos terán continuidade mañá martes e o mércores, o día grande das festas, coa tradicional feira cabalar e da maquinaria agrícola na zona de San Lázaro.